A Deputación inviste 240.000 euros na mellora de diversas rúas en Portodosón. Sae a licitación o proxecto de humanización da Rúa da Fonte en Portosín e as obras de acondicionamento da Rúa Salvador Costa Gransa e Petón de Baia na localidade sonense. A Deputación da Coruña investirá 239.745 euros nas obras de mellora de diversas rúas do concello de Portodosón. Os proxectos financiados ao 100% con fondos do Plan Único da Deputación están en fase de licitación pública ata o 27 de maio. Polo seu importe destaca o proxecto de humanización da Rúa da Fonte en Portosín, que se atopa nun evidente estado de deterioro debido ás irregularidades da calzada provocadas polas numerosas gabias abertas para acometer instalacións e conta con múltiples barreiras arquitectónicas. As obras suporán unha reforma integral da rúa, actuando sobre as beirarrúas, a calzada, instalacións aéreas e subterráneas, ademais de na confluencia co Paseo de Coire e a Rúa do Con. O proxecto contempla a eliminación de barreiras arquitectónicas, redefinindo un ámbito onde o peón prevaleza fronte ao tráfico rodado. Pavimentarase toda a rúa eliminando parches e fochancas existentes e mellorando notablemente o seu aspecto. Ademais dotarase de novo mobiliario urbano e árbores. A fonte que dá nome á rúa recollida no Catálogo de Patrimonio Cultural do Pesón de Portodosón será tamén recuperada e posta en valor. Tamén se levará a cabo o acondicionamento de outras 3 rúas do municipio, Petón da Baia, Costa Gransa e Petón, nas que se instalarán colectores separados para augas pluviais e residuais e se pavimentarán con formigón armado pulido con acabado rugoso e cor ocre, en sintonía con outras rúas do municipio.